Bueno, que vou contar a historia. Que no. Que sí, Que no. que sí. Pois veña, dalle. Moi bo día, boa xente. Présteme moita atención. Voulles a contar a historia do que en íntegro pasou. A mañanciña moi cedo pasa o furgón a buscar. Condúceno Patria Noelia e tamén a Fernando Alonso de Zas. Ao chegar, vemos a Vane, lista para comezar. Lévanos de camiñata, di que hai que adelgazar. Tamén vemos a Virginia, dalle que dalle o alcohol. Non sexan tan mal pensados, que só le paso vos. Na entrada está Anabel, non fai máis que recoller. Non saben de los corruptos, que ben destroi papel. Bea é a logopeda, dis que lle gusta cantar, fanos falar máis a modo. Ás veces tamén ve... Verdad! Jessica sácanos fotos. Debemos ser moi famosos. Ela mostralle xente como é un día connosco. Mirade se somos chulos que traemos xente estranxeira. Pois temos unha psicóloga que ven de terras alleiras. Atrancos fora! O martes ven a de Canduas. Ai, que gustiño nos dá. Ela nos afixio, a que máis nos fai traballar. E se queres traballar ou polos teus dereitos loitar, fala ca nosa Sandriña, pois é a traballadora social. A xunta directiva, máis Adolfo, o noso presi, sempre querendo innovar, loitando polos nosos dereitos. Que todos somos iguais. Sempre que vemos así, está rodeado de papéis. É el que nos leva as contas para chegar a fin de mes. Temos moitos achegados. Sandra, Miguel e ata un par de Josés. Esta é a nosa familia, sempre disposta a crecer. E xa estamos todos no centro, listos para traballar. Un pa centro do día. E outros para ocupacional!